Dende que a pasada semana o Concello de Muros tivo coñecemento da intención do Grupo Calvo de pechar a planta de Esteiro, a alcaldesa iniciou os contactos tanto con traballadores como coa dirección da empresa. A pesar dos intentos da Administración por evitar o traslado, o peche semella definitivo, tal e como lle confirmaba esta mañá un directivo á rexedora. O directivo da empresa Calvo que estivo aquí no Concello, ao cual quero decir que agradezo que tivera a ben vir a Muros, pero, por desgracia, confirmou que a decisión que ten tomada o Grupo Calvo é irreversible e non se plantexan outra cousa que non sea pechar a conserveira de Calvo en Esteiro. E o que si din é que están falando co comité de empresa e que eles teñen a esperanza e pensan que así vai a ser de chegar a un acordo co comité de empresa, non? A alternativa para os 100 traballadores fixos e fixos discontinuos da planta de Esteiro é trasladarse diariamente a Carballo, factoría na que Calvo pretende centralizar a produción. O comité de empresa negocia coa dirección as posibles axudas ao transporte e as condicións destes traballadores que terán que desplazarse unha hora. Sen embargo, dende o Concello entenden que este traslado resolve só unha pequena parte do problema, posto que o peche da planta suporá a perda de numerosos traballos eventuais, así como toda a actividade indirecta xerada pola factoría en toda a comarca. Pero logo están todas as persoas temporais que xa non están traballando agora mesmo, que xa foron despedidas e que non van a poder ir traballar a Carballo, e logo está o problema de toda a actividade que xenera non só en Esteiro, senón en toda a comarca, a conserveira de Esteiro, que eso se perde, non? Por este motivo, a alcaldesa ten solicitado unha entrevista co conselleiro de Industria e co presidente da Xunta na busca de medidas que permitan paliar os danos ocasionados polo peche da planta.